Boas noites e benvidos a este concerto do Grupo dos Vagos da Terra, que están grabado dentro dos actos da 35 Mostra Folclórica Internacional. Comenzamos o concerto desta noite cun tema tradicional irlandés, se chama Emigrant Doctor, e é un pouco unha lembranza aos emigrantes, toda a xente que ten que marchar do seu fogar para buscar a súa vida. Comenzamos con algo ahora máis noso, unha moñeira que foi composta por nós, polo grupo, lembranza unha zona aquí de Viveiro que se chama Rego de Sillo.
Continuamos con unha canción moi aquí de Viveiro, pero con un toque a nosa maneira que se chama Catro Vellos Mariñeiros.
do grupo dedicada aquí tamén a Viveiro, que se chama Polca do Landro. Continuamos agora, despois desta polca animada que compuxemos nós para eso, en lembranza do noso povo de Viveiro, especial de Río Landro, cunha canción cantada por Ruth, a nosa voz solista e acordeonista, perdón, violinista, que se chama Unha volta e un poema. Está Pablo Mentres cambiando de talla de acordeón porque, bueno, ele leva M e eu a quixei. Queríamos aproveitar para dedicar ya a Vanessa por esos consellos tan axeitados.
Vamos agora con a rumba que se chama Santiago de Cuba. meses de inverno que temos en Galicia se chama Invernía. Invernía, flauta.
Continuamos con unha polca que se chama Farruquiña. Continuamos cun tema tradicional inglés adaptado ao galego que se chama Romeiro Alonso, cantado por Ruth.
escoitamos a voz de Ruth Lela. Están las nubes llorando por un amor que murió. Están las ruas molladas de tanto como llover. Están las nubes llorando por un amor que murió. Están las ruas molladas de tanto como llover. Leño porque no morro, quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes, e ten compaixón de mí. Senti non podo beber. Ahí va a estar. Canto por él.
Bueno, vamos ahora a animarnos un pouco de música tradicional irlandesa. Dos temas se chaman unha gira, se chama The Pig of Rig e un ring, dicirlo que non nos aceleremos, que se chama The Berry Smith. É música tradicional irlandesa, hoxe para todos vos. Agora estamos chegando pouco a pouco ao final deste concerto de hoxe. Eran un par de temas escasamente. Continuamos con unha versión do tema Camariñas, a voz de Ruth. Cuando ahora viene una tormenta, hay que bajar. Decía Jorgito, de panorama, Portugal, que as reinas de Camariñas quedan no río nadando a cona.
Bueno, ahora vamos a presentar a nova integrante do grupo hoxe, unha gran gaiteira, filla dun gran gaiteiro como é Javi, se chama Laura Pena. Un forte aplauso. Van tocar un pasodoble tradicional, se chama San Roque. Sí que ya tocaron el año pasado. Un concierto con el amigo de la escuela. Igual, maestro, bien. ¿Qué está? aplauso para Laura. Este fue el que acabaron de tocar ahora. Vamos ahora para chegar xa ao final do concerto de hoxe. Temos un tema tamén tradicional irlandés para fazer un pouco de mistura entre música irlandesa e galega, e terminamos un tema tradicional irlandés e logo co curri final de música galega, entre elas unha muñeira composta por Javi Bosa para a súa filla. O seguinte tema chamase Iron Angel, é unha tradicional irlandesa. Yeah.
Bueno, con isto chegamos ao final da actuación desta noite. Espero que pasase un rato agradable, que disfrutase desta música que nos fixemos con todo cariño e que terminamos con un popurri final de música galega. Espero que os guste a todos como o broche final do concerto. Moitas gracias.
Muchas gracias, hasta siempre. Gracias. Bueno, veña, repetimos a Farruquiña, que con esto terminamos. Muchas gracias. ¿Cuál era Farruki? Farruquiña era una mujer que tenían ahí arriba. Aquí. Una muñequita ahí. Muchas gracias, hasta siempre. Gracias.